Bueno, antes de nada, buenas tardes, gracias a todos por venir. Veo caras nuevas que no he visto en algunas actividades anteriores. Así que, nada, quien no nos conozca, somos el Grupo Naturalista Hábitat, hacemos este tipo de actividades de manera bastante habitual. Esta vez está incluida dentro de la figura de encuentros naturalistas que intentamos hacer de manera visual, donde hacemos pequeños espacios de acercamiento científico y actividades gratuitas y abiertas al público generalmente. Así que nada, gracias a todos por estar aquí y por supuesto gracias Lucía, amiga, bióloga, un poco ha sido una aliada mía el hecho de que esté aquí. Bueno, para quien no la conozca, Lucía es bióloga, es doctora en biología por la Universidad de Santiago. Creo que realizó la tesis en manejo e impacto de especies biológicas invasoras en islas. Nos hablará un poco sobre este tema, nos hablará de su experiencia como bióloga, de por qué se inició en esto, por qué le gusta esto, por qué estás aquí. Así que Lucía, gracias de todo corazón y nada, vamos a escuchar. Bueno, pois, antes de nada tamén moitísimas gracias por vir, eu non pensaba tampouco que viñera tanta xente, e gracias, moitísimas gracias ao Grupo Naturalista Hábitat, moitas gracias Andrés por invitarme, faime moitísima ilusión, faime casi tanta ilusión como ler a tesi, de verdade. O poder compartir as miñas experiencias, que tampouco é tan longa, pero bueno, xa teño algunhas aventuras que contar. E nada, vou vos contar eso, a miña experiencia ata agora como bióloga, como galega aquí e noutros sitios, e como bióloga enfocada no manexo de especies invasoras aquí e fora. E bueno, nada, vou empezar por presentarme. Esto un pouco egocéntrico, pero bueno, teño que explicar por qué cheguei hasta aquí. Esta suya. Bueno, hai xente da familia. Bueno, pois eso, chamome Lucía da Torre Piñeiro, nací en Lugo, pero vivín toda a vida en Ourense. Desde sempre influenciada polo meu pai, sobre todo, gustarame moito, pero bueno, supoño que como a todos os rapazas e rapazas gustoume moito a naturaleza, os animais, etc. Pero eu cheguei a outro punto de estudiar bioloxía por especialidade animal e sempre intentei ter contacto directo co grupo que máis me gusta, que son as aves e os grandes mamíferos en xeral. E isto, por exemplo, facendo prácticas nun centro de recuperación de fauna salvaxe, no Rodicio, en Maceda. E despois da universidade, despois deste período que sempre se ten despois da universidade, un pouco de desorientación, pois rematei facendo unha tese doutoral, que foi así un pouco accidental, pero rematei facendo unha tese doutoral. Isto vou faceros así como un sumario antes de entrar na charla, para explicar un pouco a estrutura da charla, porque eu pasei como por dúas fases. Unha fase dedicada a ciencia estricta, porque fixen a tese doutoral, e despois pasei ao mundo da conservación. Entón, esta sería a primeira fase, a miña experiencia como traballando na ciencia estricta, fixe unha tese doutoral, e aquí cando comecei a centrarme no meu foco de traballo, que son as invasións biolóxicas en illas, e fixen a primeira parte, perdóade, olvidei de decir unha cousa, non quero facer a charla nada solemne ni nada, entón se alguén ten algunha dúbida, algún comentario que sexa, parádeme e falamos tranquilamente. Recapitulamos. Comecei facendo a tese doutoral en Mallorca, a primeira parte da tese fixena en estas dous illotes, en Sadragonera e en Cabrera. A tese fixena no IMEDEA, no Instituto Mediterráneo de Estudios Avanzados, que é un instituto entre o CSIC combinado coa Universidade das Illes Baleares, e en combinación coa Universidade de Santiago de Compostela. Esta foi a primeira parte, e a segunda parte fixen aquí, no Parque das Illas Atlánticas, en Sálvora e en Cíes. E a segunda parte sería a miña experiencia como traballando na conservación, e este o traballo acabo de chegar hai 2 semanas. Traballei como coordinadora local de proxecto nun proxecto de manexo de especies invasoras no Valé de Mé, que, xa os falarei largo e tendido deste sitio, pero é un sitio que é Patrimonio da Humanidade da UNESCO e que está situado nas Seychelles. Entón,
Antes de empezar con toda a historia, vou a intentar recordar, supoño, todo o mundo hoxe en día, e desafortunadamente sabemos que son as especies invasoras. E isto están moi de moda, están moi en boga, porque as especies invasoras hoxe en día son un problema moi grande. Son a segunda causa de perda de biodiversidade a nivel mundial e supoñen, a súa xestión supoñen gastos de miles de, de moitos millóns de euros ao ano. E, así, para rememorar que son as especies invasoras, pois as especies invasoras son especies que veñen de fora e isto conferiríalles a característica de especies introducidas, que non é o mesmo que especies invasoras. Entón, se ademais destas especies que veñen de fora teñen a capacidade de adaptarse ao medio de maneira máis rápida ou máis efectiva, é dicir, aproveitan mellor os recursos ou ben porque son capaces de comportarse, son capaces de aproveitar os recursos mellores que as competidoras locais, como por exemplo, neste caso, e xa vos vou meternos un pouco en ambiente tropical, as típicas trepadoras nos trópicos pois tenden a trepar por riba das palmeiras e as afogan de alguma maneira, entón aproveitan a luz, aproveitan todos os recursos que necesitan, mellor que as nativas. Ou tamén pode darse o caso de que cheguen a un sitio e non teñan competidores ou non teñan depredadores, como sería o caso máis cercano, o caso das tíes co bisón americano. Entón, se ademais deste punto estas mesmas especies infliten algún efecto negativo sobre os ecosistemas ou sobre especies nativas, pois, como por exemplo, este caso que é moi sonado e moi obvio visualmente, isto sería a mesma foto no mesmo sitio despois de 4 anos. 4 anos despois de que se introduciran coellos nas Macquarie Islands, que son unhas illas en Nova Zelanda, en Tasmania. Pois estas dúas características sería o que farían estas especies invasoras. E por que hai que proteger especialmente as illas das invasións biolóxicas? Porque son tan frágiles as illas respecto ás invasións biolóxicas? Pois, el linguaxe ecolóxico, normalmente nas illas o que se encontran son comunidades homogéneas, empobrecidas e disarmónicas. Isto que quere decir? Pois que na mesma parcela, nunha illa, en un ecosistema análogo en terra, normalmente hai menos especies, estas especies son menos abundantes e ademais é moi posible que, moi típico que falten certos niveis tróficos. Isto fai un ecosistema menos resiliente e menos resistente aos cambios. E ademais é moi típico tamén das especies das illas perden a capacidade de dispersión, como por exemplo tamén os vou introducir especies especies tropicais. Este caso, o coco de mer é unha árbore que ten o coco máis grande do mundo e este coco, se cae a auga, non xermina. E non se sabe por qué. Isto é unha maneira, non necesita esta capacidade de xerminación, porque están felizmente na súa illa e non necesitan salir aí. E tamén é moi típico as aves sen as, como por exemplo o kiwi ou o rallo de aldabra, que perden as as, porque en realidad se non necesitan ir a ningún lado, pois crear unhas as é un investimento de enerxía innecesario. Entón, isto tamén os fan máis frágiles á chegada de algún competidor ou de un depredador. E outra característica sería a perda de capacidade de defensa, que ten que ver co anterior. É moi típico, por exemplo, que as plantas perdan a capacidade de crear espiñas, de crear venenos, e crear algún tipo de métodos de defensa porque non tiveron esa coevolución con herbívoros ou con animais que as coman ou que as ataquen. Entón, soen perder esta capacidade de defensa. E por outro lado, as illas son normalmente ambientes singulares porque é moi típico, por exemplo, encontrar organismos con tendencia a tamaños extremos ou moi grandes, como por exemplo as tartarugas gigantes ou isto, por exemplo, que a folla do coco de mer, que é unha das follas máis grandes do mundo, ou extremadamente pequenas, como por exemplo este é un zooglóssido, que é unha raniña das Seychelles, que son das máis pequenas do mundo. Isto é típico das illas. E, por suposto, o alto grado de endemicidade. Entón, isto, pois, observado. Entón, agora vou empezar co capítulo da miña tese doutoral. Os meus directores son Asier Rodríguez Larrinaga e Luis Santamaría.
E na miña tese intentamos englobar todos os aspectos que hoxe en día son relevantes respecto ás invasións biolóxicas, que son os estudios das dinámicas, os impactos e a xestión de especies invasoras. E en que contexto nos emplazamos? Pois hoxe en día hai diferentes estrategias de protección respecto a especies invasoras, que son a prevención, a erradicación e os métodos alternativos de control. A prevención, hoxe en día, previr as invasións en todas as illas do mundo é algo que é moi complicado, moi incerto e que levaría un control constante, e isto é moita pasta constante. As erradicacións, si, son cada vez máis exitosas. De feito, esta é unha illa, Campbell Island, que, bueno, polo menos neste momento, en 2013, cando decidín a tese, foi a erradicación máis grande na que se chegara nunca. Conseguiu erradicar a rata e unha illa de 112 km². Pero claro, as erradicacións normalmente sempre conlevan moita controversia, pois porque teñen moitos efectos colaterais en especies nativas e porque teñen costes desorbitados, que son máis grandes, evidentemente, canto máis grande sea a área, e máis especies e máis difíciles de tratar sexen. Entón, ganan máis e máis relevancia os métodos alternativos de control, é dicir, métodos de contención, é dicir, reducir a abundancia e expansión das especies invasoras, ou a mitigación, é dicir, detectar os impactos máis perigosos das especies invasoras e intentar eliminalos ou reducilos. Por outro lado, hoxe en día, tamén desafortunadamente, é moi difícil encontrar solamente unha especie invasora nunha illa. É moi normal que nos encontremos o que se chaman complexos de invasión, é dicir, varias especies invasoras simultaneamente nunha illa, que ademais crean, ao longo do tempo, se pasa moito tempo nunha illa, crean o que se chama un ecosistema novel, que chega a un equilibrio artificial, pero que chega a ser un equilibrio ecosistémico. E isto conleva a creación deste tipo non solamente a efectos directos sobre as especies nativas, senón efectos indirectos entre elas. Entón, o momento da xestión é algo moi importante, o analizalo e detectalo antes de ponernos a controlar algunhas especies, que además normalmente suelen ser os carnívoros e os superiores nas cadeas, porque son os animais que teñen os efectos máis escandalosos e máis obvios. Entón, que pode pasar, por exemplo? Si temos esta rede, por poñer un exemplo, podería pasar que nosotros decidimos cargarnos o gato e o bisón. Elimínase esta presión depredadora, poderían subir o coello e a rata, e ao final estas teñen un efecto sobre as especies nativas que nós queremos defender e que queremos conservar todavía peor. Entón, para evitar estas cosas hai que analizar estes complexos de invasión antes de ponernos a xestionar. E, bueno, este é o obxectivo xeral da miña tese, entón emplazouse neste contexto, e foi o estudo do impacto de complexos de invasión en illas, evaluando a relevancia relativa destes efectos directos e indirectos en sistemas desde máis sinxelos a máis complexos. Estudiei a primeira parte, foi en Sadragonera o efecto solamente da rata, logo subín a rata e o coello combinados, en Sálvora o efecto de todos estos, coello, ungulados e bisón, e nas CIES o efecto de todos estos, que, bueno, xa vos contarei. E, bueno, a segunda parte sería a identificación das estrategias de xestión idóneas para evitar estas consecuencias contraintuitivas. Entón, primeiro emplazamento, Sadragonera. Sadragonera é esta illiña pequeniña que está aquí ao noroeste de Mallorca, e unha historia que me gusta moito de Sadragonera é porque se chama Sadragonera, e os mallorquíns sempre che contan tres cousas distintas, hai tres teorías distintas. A primeira é porque era o sitio onde había un punto de dragado de agua, que nunha illa tan pequena é raro. Outra xente di que é porque hai moito dragó, que son as salamanquesas de Mallorca, pero a miña teoría que máis me gusta, e perdada por esta foto que é bastante mala, pero é na que se ve mellor esta forma de dragón. Esta sería unha terceira teoría, que a xente di que ten forma de dragón saída da agua, como a máis romántica. Total, ademais
bueno, a vegetación, a típica vegetación mediterránea, e maquia mediterránea que se chama arbusto, normalmente formado por lentisco, olivos, así, forte. E de fauna, pois, sobre todo, a Dragonera ten moita relevancia como sitio de aniñamento de aves marinas, como por exemplo todas estas, alguna delas en un estado de conservación un pouco regulero. E, bueno, que é o que fixemos nos en Dragonera? Pois estudiei o efecto da rata negra como depredadora de ovos de aves marinas. E o que estudiei exactamente foi o efecto do tamaño do ovo nesta depredación. E por qué? Pois porque se sabe que as ratas tenden a infligir un impacto moito maior como depredadoras de ovos e, polo tanto, a poñer en perigo as tasas de reproducción deste tipo de poblacións de aves marinas, as que aniñan en cavidades en excavacións ou as dos grupos Alcidae, as álcidas e os hidrobátidos. Pero que teñen todas elas en común? Todas elas son aves pequenas. E isto que podería estar relacionado co tamaño do ovo, aves pequenas ou pequenos. Entón, a idea era que o millor, o que pasa é que as ratas non son capaces de morder o ovo mecánicamente cando teñen un certo tamaño. Entón, para comprobar isto, se realmente había un efecto do tamaño do ovo na tasa reproductiva das aves mariñas, pois fixemos este experimento, bastante sinxelo, pois con estes niños artificiais puxemos ovos comerciais de distinto tamaño, de un tamaño crecente. E o que comprobamos é que, efectivamente, os primeiros ovos que consumen son os ovos máis pequenos, os ovos de codorniz, pero os ovos grandes consúmenos exactamente igual. Sácanos do niño, esmáganos contra... Nos pasaban cousas que non sabíamos como pasaban. Tiñamos estas... era como algo medio máxico. Tiñamos estas pedras fora e o mellor un espacio así e máxicamente sacaban ovos así. Pero bueno, a cuestión é que vamos, con isto comprobamos que non existe un tamaño umbral polo cual a rata non pode comer ovos, pero sí que existe un efecto do tamaño, por exemplo, da supervivencia. Os ovos máis grandes teñen unha probabilidade de supervivencia maior que os ovos máis pequenos. E isto é, en xeral, o resultado deste estudio. O segundo estudio, damos un pequeno salto e nos vamos a quedar aquí por sur, que foi emplazado no Parque Nacional Marítimo Terrestre de Cabrera, que é outro Parque Nacional Marítimo Terrestre, ademais do noso, das Illas Atlánticas. Isto, evidentemente, esta foto non me saquei eu, pero isto é a vista de Cabrera dende o aire. É unha illa moi bonita tamén, non ten nada que pillar as illas tropicais. Ten un castelo medieval moi chulo. Isto poño fotos porque me gusta compartir tamén, porque eu tive a oportunidade de estar nestas illas mellor en inverno ou cando non hai ninguén, e teñen un encanto especial. Por suposto, Cabrera en inverno, e este é o medio que estudiamos. Aquí subimos un pouquiño de complexidade e engadimos a rata o coello. E estudiamos o efecto da rata e o coello como granívoro e como herbívoros combinados sobre esta planta, que é unha endémica de Alá, que se chama Medicagocitrina e que está solamente nos illotes ao redor de Cabrera. E isto sabes históricamente que foi ao mesmo tempo que empezou a desaparecer esta planta de Cabrera Central, foi ao mesmo tempo que empezaron a entrar a rata e o coello. E neste momento había plans de reintroducir o medicago, pero nos digamos, claro, isto non ten sentido se realmente existe un impacto que poña en perigo ao medicago a presencia da rata e de coello, pois isto non ten sentido. Entón, nos basamos neste contexto e fixemos este estudio. Estudiamos o efecto da rata sobre a semente, é dicir, como granívora, e o efecto da rata e do coello como herbívoras sobre as plántulas, os xuvenís e a reproducción dos adultos. Isto por separado, en combinado e en comparación cos nativos, para ver se realmente existía este efecto que puxeron en perigo a planta. Como fixemos isto? Pois, primeiramente, sempre estudio demográfico. Cantas ratas hai, onde están, diferentes estudios demográficos e o mesmo co coello, con captura e recaptura con gaiolas, e de vez en cuando nos encontramos alguna outra
especie, isto é unha flipa porque te encontrabas as ratas e os coellos histéricos nas gaiolas e os ourizos durmindo tranquilamente. Non se despertaban hasta que non los matabas a patada. E tamén estudiamos, claro, o impacto da herbivoría por cercados de exclusión, que o que utilizamos foron distintas parcelas con distintos niveles de exclusión. É dicir, ti non deixas entrar, ti tes unha parcela aberta na que entran o coello, a rata, todos os teus especies de estudo. A rata, o coello e os nativos. E logo poñemos no mesmo tipo de parcelas unha malla metálica de 5×10 que ti sabes que por aí pasa a rata, pero non pasa o coello. E noutras poñemos unha malla con unha luz todavía máis pequena na que non pasa nin o coello nin a rata. Ti sabes ao final quen comeu que e canto. E este o aspecto que tiñan, estes eran os cercados, estes eran os xuvenis da planta, estes eran as plántulas, isto que non se ve moi ben, pero isto creo que é de rata, como comen o tallo do medicado. E tamén puxemos ao mesmo tempo, solamente nestas, un estudio un experimento de oferta de bandeixa de oferta de sementes para estudiar o efecto da rata como granívora. Isto sería as bandeixas fora do cercado, dentro do cercado, e dentro dunha gaiola na que non entraba ninguén, non, solamente os insectos. E a terceira parte sería o estudo do impacto sobre a efectividade reproductiva dos adultos. Isto fixémolo nun jardín botánico e con adultos da planta, pois sometémolo a distintos niveis de herbivoría artificial. E despois dun tempo pois miramos cantas flores, cantos froitos, etc. Entón, isto é herbivoría simulada. E estos serían os resultados moi... porque tampouco quero dar a charla demasiado. E estos serían os resultados de maneira esquemática. O que comprobamos é que a vida media das sementes aumentaría o doble ao eliminar o efecto da rata. A supervivencia das plántulas aumentaría 3 veces ao eliminar a presencia do coello. A supervivencia eliminando a rata e o coello sería 30 veces maior no caso dos xuvenis e o éxito reproductivo doblase cando non hai ningún tipo de herbivoría. É dicir, que temos distintos efectos individuales, combinados, pois que sí que poderían ter un efecto en xeral no ciclo reproductivo da planta e que porían en perigo no caso de querer reintroducir a planta neste emplazamento. E agora damos un salto para aquí, para Sálvora. Este sería o terceiro estudo que fixe na tese. E, bueno, Sálvora, non sei se a coñecedes, se tivedes a sorte de estar alguna vez en Sálvora, algo así. Sálvora para min é ni Senxés ni nada. Para min Sálvora é a illa máis bonita, con máis encanto que na que estive na miña vida. Isto sería a entrada, este é o pazo, que foi unha planta de salazón de peixe e logo foi un pazo, pertenceu a unha familia aristócrata orgulleira e está chea de lendas, de historias, de unha pasada, naufraxios, aldeas abandonadas, unha flipada de sitio. Isto sería a entrada do pazo, isto era dentro do pazo, creo que agora é o centro de interpretación, pero neste momento estaba así tal cual, con carruaxes antigos e tal. E tamén aquí tive a sorte de estar sola en inverno días e podes visitar a aldea abandonada, que como se caera ali unha bomba nuclear e desaparecer a todo mundo. Hai de todo, están a escola, as camas, de xente, feitas un pouco revoltas, pero bueno. E esta a parte natural, a parte había cabalos e cervos e moi chula. Esta foto non sei por que puxen, porque non era bonita, pero... E isto é o noso sistema de estudio en Sálvora. É un pouquinho máis complexo e está formado por ungulados, que son os cervos e os cabalos, o coello, o bisón, e o que nos quixemos estudiar foi o efecto dos herbívoros na vegetación e o efecto do bisón como depredador de gaivota patia amarela, que ademais de encías tamén en Sálvora hai unha colonia bastante importante de gaivota patia amarela. E aquí ademais metemos nestes estudios o xogo que teñen o que se chaman as dinámicas tróficas. As dinámicas tróficas son as dinámicas subxacentes detrás de estos
entramados tróficos que teñen ao final forzas que nos temos que analizar, as que falei antes, de efectos directos e indirectos. Por exemplo, é moi típico que os grandes herbívoros faciliten os pequenos herbívoros. Isto que quere decir? Os grandes herbívoros segan prácticamente e de aí saen brotes que son moi jugosos, moi nutrientes e isto beneficia os herbívoros pequenos. E ademais, ao estar tan claro, os herbívoros pequenos son capaces de detectar mellor os depredadores, entón isto chamase facilitación. Neste caso é un pouco absurdo que se decida xestionar solamente o coello, porque seguimos tendo unha forza positiva dende os ungulados, entón o que sería máis positivo facer sería xestionar os dous a vez. Isto sería unha das dinámicas que nos estudiamos. E a outra chamase hiperdepredación, vou explicar primeiro antes, sería este caso que existe en Sálvora realmente, o coello é a presa primaria do bisón, que quere decir que mantén o bisón, a población de bisón en Sálvora. E o bisón, cando a gaivota está presente, vai para a gaivota, porque le gusta máis que o coello. Entón, ao final, o coello ten un efecto indirecto sobre a gaivota. Non sei se me estou explicando ben. Isto chamase hiperdepredación. E neste caso, non ten sentido que nos xestionemos solamente o bisón porque sigue tendo esta forza positiva, sigue sendo mantida polo coello. Entón, o que sería óptimo sería controlar o coello ao mesmo tempo. Total, e todas estas dinámicas, nós o que estudiamos foi o efecto final e o que quixemos foi dar consello ao parque de como administrar, facendo algo práctico. Que fixemos no campo? Pois estudio de demografía, na parte do norte de Sálvora, pois fixemos unha grilla de gaiolas para atrapar coello. O bisón americano, pois utilizamos datos do parque, tamén fixemos conteos de excremento de bisón ao longo da illa. Os cabalos dos cervos son bastante visibles, pero utilizamos información do parque. E tamén o mesmo, impacto de herbivoría, tamén utilizamos cercados de exclusión de outro tipo, exclusión de control, exclusión de ungulados de coello. E ademais tamén estudiamos o efecto específico sobre dúas especies singulares, a herba de enamorar, a Armelia rubígera, esta que se chama paxariños, que é a Linaria de Zaria, que é endémica desta zona. E toda esta información, como era, creamos un modelado demográfico. Un modelo demográfico é como unha ecuación que ti creas con todas estas formas e eres capaz de de cuantificar esta información, entón ti tes a túa ecuación e eres capaz de predecir que o que pasa, se non faz nada, que pasaría con todas estas poboacións. Se decides quitar unha especie, que pasaría co resto. Eres capaz de predecir e así dar consellos aos xestores. Entón, os resultados, os principais foron que os coellos exercen maior efecto sobre a vegetación que os grandes ungulados, que isto é algo que non nos esperábamos, que non esta relación que os falei de facilitación non existe entre os herbívoros, pero sí que existe unha relación de hiperdepredación entre o coello e o bisón sobre a gaivota. E isto en que se traduce na xestión? Bueno, isto fomos capaces de comprobarlo porque isto sería a predicción. Si nese momento, isto falamos do 2012, creo que foi cando fixemos o modelo. Neste momento, que pasaría? Pois, esta sería a gaivota cae en picado en menos de 10 anos. O coello cae detrás, sube primeiro e cae detrás, e o bisón sube primeiro e cae, e logo, isto sería por entrada. O bisón, supónse que entra nas días e en Sálvora constantemente. Isto que quere decir que sin presencia de coello non hai bisón, é dicir que é un indicio da existencia da hiperdepredación. E ademais, xa tirando para o práctico, cal sería a estrategia de xestión máis óptima? Sería o control combinado de bisón americano e de coello europeo, isto despois de probar un montón de combinacións, de intensidades, que animais quitamos, tal. Esta é a última que chegamos, non poño todas porque senón estamos hasta esta. Entón, esta é que chegamos á conclusión de que é a óptima. A eliminación simultánea de coello e de bisón, non solamente o bisón solo,
con 75% de efectividade. Aquí veríamos que o visón se mantén igual que antes, o coello cae e a gaivota mantense polo menos de 50 anos. Por suposto, este tipo de recomendacións que se dan aos xestores hai que tomarlas con moita precaución porque isto non son prediccións absolutas. Hai moitísimas outras forzas que ti non tes en conta e que non metes nesta ecuación, entón non o podes dar como a verdade absoluta. Entón tense que traballar cun medio de xestión adaptativa, é dicir, despois de uns anos comprobar que isto é así e que así debe seguir. E por último, da parte da miña tese, o último estudo fixeno nas Illas Cíes, igualmente tamén puxen algunhas fotos aquí, Cíes en inverno, Cíes en solitario, Cíes en verano e en inverno. E o sistema de estudo? O sistema de estudo é un poquinho máis complexo, temos dous depredadores, temos o bisón e ademais o gato. E en vez da gaivota, temos o corvo mariño, o cormorán. E aquí as dinámicas tróficas que estudiamos son dúas que son moito máis comuns, que son as típicas, que son a liberación do meso depredador. Nun sistema no que existe un depredador e un meso depredador, si eliminamos o depredador, pois o máis probable é que aumente este meso depredador, que pode ter algún efecto final no animal que nos queremos conservar todavía peor. E tamén é moi típico cando hai dous depredadores xuntos, se eliminamos a un, outro pode que aumente desmesuradamente e ao final o efecto que ten no animal que te queres conservar pois é todavía peor. E estas son dinámicas moi típicas que sempre hai que ter en conta tamén. Entón, o que fixemos foi estudio de abundancia e demografía, outra vez. Neste caso, recorrimos as CIES enteras, dividimos as CIES virtualmente en cuadrículas UTM de 500 por 500. Fixemos en cada unha delas estudios de abundancia relativa de coello mediante rastreos, mediante transectos vendo sinais, escarbaduras, uras, etc. Tamén en cada unha delas tres transectos de consumo de cebo, tipo os cebos nun día, despois de 3 días, que recorren neste momento, cóllelos outra vez, pésaos, entón máis ou menos faste unha idea de canta rata hai por canto consumo, relativamente. E, recolección de excrementos nos transectos e en todas as illas, tanto de gato como de bisón, e estudo de dieta, etc. E estes son os típicos rastros de bisón e as cacas que se encontras en cualquier sitio. E, isto foi moi duro, tivemos que recorrer todas as illas, pero tamén tivemos con esta oportunidade de estar en sitios que non vai casi nunca ninguén, como por exemplo, isto é aquí, non sei se supoño que coñecedes as CIES, os camiños acaban por aquí, creo que Punta Cabalo, pois isto sería aquí. Aquí, claro, encontrarte aí no Curuto é unha pasada. Esto é por aquí, creo. E isto sería por aquí. E ao final, pois o que concluímos é isto. Todas as especies están ben extendidas por toda a illa e, sorprendentemente, non teñen relación, as abundancias non teñen relación entre ellas. Normalmente estas especies están ou pareadas ou se evitan unha a outra, e nestas non había ningún tipo de relación entre ellas, ni positiva ni negativa. Tamén estudiamos máis detalladamente as dinámicas poboacionais e demográficas de rata e de coello nestes dous sitios, no acantilado da Perchante, en realidad aquí, en a duna de Figueiras, que está aquí cerca de Rodas. Tamén o pasamos bastante, foi duro, pero tamén o pasamos bastante ben. Isto foi unha cantidad que tivemos que pasar deste lado, de un lado para outro, 100 gaiolas para a rata, que foi un traballo duro. Tamén fixemos estudio de impacto sobre a vegetación, estudemos outra vez con distintos sistemas de exclusión, estudiamos o efecto da rata e do coello como herbívoros sobre dúas especies, a erva de namorar e a camariña na duna. E tamén como granívola solamente a rata en comparación cos nativos con estes sistemas de exclusión.
Outra vez, toda esta información metémola no modelado demográfico. E que é o que pasa? Pois o que pasa, esta sería a predicción en condicións actuais nese momento sin control. Que pasaría? Que os depredadores superiores, o bisón e o gato, aumentan ao longo dos anos, os mesodepredadores herbívoro caen, bueno, a rata mantense nun estado medio, e o cormorán, o corvo mariño, se extinguiría en menos de 20 anos. Isto sería neste momento se non se fixera nada. Que é o que vemos respecto destas dinámicas das que nomeei? Pois, por exemplo, no caso da rata, se non hai control, a rata remataría neste nivel. Se eliminamos solamente o bisón, pois a rata crece un pouquiño, e se eliminásemos o bisón e o gato, pois crece todavía máis. Isto é unha evidencia que existe esta dinámica neste complexo. E tamén ocurriría a liberación do competidor. Se eliminamos o bisón, pois o gato aumentaría. Era a nosa hipótese. E isto, bueno, a parte aplicada, cal é a estrategia de xestión recomendada nese momento? Pois sería outra vez o control combinado de depredadores e de presas invasoras simultaneamente. Isto comprobamos, por exemplo, isto sería un dos exemplos comparativos. Se solamente eliminamos o 75% do bisón, pois o cormorán, pois sí, mantense un pouco mellor ao longo dos anos, pero sigue caendo. En cambio, se combinamos o control do bisón e da rata, pois aumentaría o nivel poblacional do corvo mariño ata o 60%, e se eliminamos, ademais do bisón, a rata e o coello, pois isto aumentaría ata o 90%, chegando despois, polo menos de 50 anos, pois a un nivel bastante bo. É dicir, que de alguna maneira salvaríamos a población do corvo mariño. Por lo tanto, esta foi a nosa estrategia recomendada neste momento. E recapitulando, xa chego ao final da tese, espero non recapitulando, conclusións xerais. Os mamíferos invasores exercen efectos devastadores nas illas. E o que vemos é que, efectivamente, hai tanto moitísimos efectos, impactos directos, por exemplo, a rata como depredadora de ovos, como granívora, o coello como herbívora en varios casos, en varias das illas que estudiamos, o bisón como depredadores de aves mariñas, etc. E, ademais, existen estes efectos indirectos e sinérxicos dominados por estas dinámicas, como, por exemplo, efectos sinérxicos da rata e do coello no ciclo vital do medicago, e todas estas dinámicas das que vos falei que hai que ter en conta no momento da xestión. E esta sería o fin da primeira parte da tese. E agora partimos, deixamos a ciencia estricta e pasamos a miña experiencia máis recente, traballando en conservación. En que traballei? Pois fun coordinadora, son coordinadora local dun proxecto de manexo de especies invasoras no Valle de Mé. O Valle de Mé, a fundación que me contratou foi a Seychelles Islands Foundation, o proxecto que fundou o proxecto para o que eu traballei estaba fundado pola Unión Europea, e, empezo localizando as Seychelles que están aquí, que ni siquiera eu sabía cando me contrataron. E as Seychelles, pois, está moi preto de Mauricio, de Reunión, e é un arquipélago bastante grande, ten 116 illas, a maioría son coralinas, as centrais son graníticas, e estas serían as illas centrais. A máis grande, que é Mae, que é onde está a capital, que é a capital máis pequena do mundo, ten 2 semáforos, como se xa é máis pequena que Lázaro, literalmente. E esta sería a segunda illa, máis grande que na que estive en Australia, e a terceira sería Ladí. E, Seychelles, como todo o mundo sabe, é un paraíso tropical. E, así como peculiaridades, son as illas máis bellas do mundo, formáronse fai 65 millóns de anos, son as únicas illas oceánicas graníticas do mundo, é o país co asentamento humano máis recente da historia. O sea, existe como... Ata o 1770 non houbo ninguén. Chegaron un par de barcos, pero non se quedou ninguén.
sea, nunca houve ninguén. A partir dese momento chegaron primeiro os franceses, logo os ingleses empezaron a traer esclavos de África, xente de todo o mundo, e agora hai unha mezcla de razas que é increíble. E tamén, como un país que é tan xove, ten moi pouca cultura, e isto é bastante chocante cando, vindo dun sitio con tanta cultura como nós, e o único que teñen sería o idioma, que é o criollo, que é como un francés africanizado, e a música, teñen música propia e bailes propios. Isto chamase mutia, e é gracioso porque é unha especie de regueiza. Isto que bailaban e cantaban cando os esclavos, cando nos momentos de lecer, cando os amos deixaban estar a súa bola, cantaban e tal, metíanse cos esclavos e se responden uns a outros como a regueizas aquí, sen que os amos se enteraran. Pero vamos, isto prácticamente todo o que teñen. E natureza, como vos podedes imaginar, Seychelles é natureza. A xente ali ti lle contas que aquí ti tes que ir ao monte e non o entenden. Non entenden que ti necesites marchar para ir ao monte porque viven así. Isto era, de verdad, isto era o meu patio trasero. Isto na miña casa. E é así, isto é normal. E bueno, o mar, xa vos podedes imaginar, tipo o mar coralino, peces de colores, tiburones, etc. E algo moi positivo nas Seychelles é que, claro, eles son conscientes da xoia que teñen. Ademais, como viven do turismo, sabe que teñen que conservar o que teñen, porque senón se les va el negocio. Entón, isto é algo moi positivo, porque teñen case metade da área das Seychelles está protegida. Así como peculiaridades da natureza, teñen a semente máis grande do mundo, que é este coco de mer, que falarei agora, unha das ras, non é a ras máis pequena, pero unha das ras máis pequenas do mundo, os euglósidos, os únicos anfibios oceánicos no mundo, a maior poboación de tartarugas gigantes do mundo, o atolo coralino emerxido máis grande e un listado de endemismos moi grande. E estes dous puntos danse aquí, que é Aldabra, que a SIF, para que sigo traballando eu, é unha fundación que xestiona os dous sitios que son Patrimonio da Humanidade da UNESCO en Seychelles, e este é outro, Aldabra, que este atolo coralino que é moi grande. As tres illas que mentei antes, as tres principais, Praslin, Mahé e Ladik, caberían dentro da lagoa de Aldabra, moi grande. Eu non estive nunca aquí, é como o soño para toda a xente que traballa na SAIF, pero non se me cumple. E, deixo-vos con fotos, porque é o que representa mellor a Aldabra. Estas fotos fixonas, esta non, pero o resto fixonas un fotógrafo de National Geographic que coinciden ali con el e nos fixo unha exposición e alucinamos, evidentemente. E en Aldabra, eres capaz de nadar con tiburóns literalmente. E outro sitio que xestiona a SIF é o Valais de Mai, que é onde traballei eu. O Valais de Mai é un bosque de palmeiras ancestral que ten un nivel de conservación fora do común. A gran maioría son palmeiras, ten un montón que son endémicas. A cascada, e que está situado aquí, en Praslin, no centro de Praslin. Isto sería o Valais de Mai, e o que o rodea está como dentro do Parque Nacional de Praslin. E especie estrella, o coco de mer. O coco de mer é como unha destas, como se digamos, huérfanos filoxenéticos, destos filos que están aillados completamente, tipo ginkgo biloba, é moi grande, ten unha vez máis a semente máis grande do mundo, chega a pesar 20 kilos e ten esta forma tan suxerente, non solamente a femenina, sino tamén a masculina. E, por suposto, ten cualidades afrodisíacas, ten así moita mística ao redor da planta. Outra das especies estrella, que non son solamente do Valais de Mai, sino das Seychelles, están nos billetes, nas monedas e todo, é o loro negro, que acaban de declarar como especie propia. O SAIF leva un programa de regeneración do coco de mer, e tamén de conservación do loro negro, por suposto. E isto sería, hai un montón de especies
endémicas e peculiares na Vale de Mé. Estas serían unhas cuantas: o gecko de brote xigante, a curva azul, o bulbul, un montón de geckos diurnos, camaleóns. Esta en realidad está en todas as seixas, pero como é o meu preferido, pois tamén ten o seu sitio, que é o rapazo voador, e o verdo unha pasada de bicho. E amenazas, perigos. As amenazas máis severas sobre a biodiversidade de Vale de Mé foron identificadas como tres. O furtivo do coco de mer, que está penado, incluso peor que o tráfico de drogas, pero ainda así a xente furtive do coco de mer de maneira bastante intensiva. Os incendios e as especies exóticas invasoras. Isto é no que traballei eu. A Unión Europea fundou este proxecto de 4 anos, que ten este título tan longo e aburrido, e o seu obxectivo foi desenrolar e implementar unha estrategia operacional holística e integral para limitar a expansión e reducir os impactos das especies invasoras tanto en Vale de Mé como en Aldabra. Isto que quere dicir? Pois que foi a primeira vez que se fixo un traballo integral con especies invasoras neste sitio. Entón, por suposto, temos que empezar por o primeiro. O primeiro en cualquier ecosistema son as plantas. As plantas son os enxeñeiros de cualquier ecosistema, e como isto non se fixera nunca antes, pois tivemos que facer un monitoreo xeral de plantas alá. Tivemos que identificar, fixemos un barrido xeral de especies alá, identificamos e determinamos distribución e abundancia de todas as especies, non solamente introducidas, sino tamén as nativas. Fíxose por mostreo, non foi xeral, fíxose por mostreo tanto dentro do Vale de Mé como neste cinturón máis aló no Parque Nacional. E, os resultados non foron moi alentadores, hai máis especies introducidas que especies nativas, tanto fora como dentro. Eso sí, son menos abundantes, o que tampouco é tan mal. E, isto sería para o que máis nos serviu para nosotros é ter un listado e saber cales son as máis abundantes. Esta sería a lista das 10 máis abundantes, que non significarán nada para aquí, pero, así como peculiaridades, a máis común é a canela. A canela, que me olvidei de decir, por que hai tantas especies introducidas? Pois porque algún aristócrata inglés brillante, que isto, outra cosa que pasa nas Seychelles é que casi nada está escrito. Entón, isto todo ven por xente que te conta. E dice que fai décadas, fai nada en realidad, que fai décadas un aristócrata francés, que nese momento foi o dono do Vale de Mé, pois decidiu facer, tive a brillante idea de facelo un xardín botánico. Entón hai tropecientas especies introducidas agora, non moi abundantes, pero hai máis. E ademais, claro, todas as especies que se trouxeron durante a colonización, pois especies comerciais, como por exemplo a canela, ou o sántol, que tamén se come, o caucho, e esta especie que non sei con que falaba antes, que teño eu na miña terraza. Sí, que é moi típica aquí, que ten a xente en tal, pero ali tamén, a xente é gracioso porque é tropical, pero a xente lle encanta ali, e claro, isto é malísimo. E de feito é a segunda máis común alá, como especie invasora. E xa pensando en pasar a acción, nosotros que vamos a facer? Pois vamos a cargar os árboles. Isto nós temos que ter en conta que estamos nun ecosistema moi peculiar e con unhas condicións físicas moi singulares e moi frágiles, porque é un bosque de palmeiras. O bosque de palmeiras é un dosel arbóreo densísimo que crea unhas condicións de temperatura, de humidade, peculiares dentro. Entón, nós, se vamos a empezar a retirar árboles a gran escala, temos que ter en cuenta posibles consecuencias negativas que isto pode ter. Como, por exemplo, que é o que pode pasar? Pois se sabe que se creas neste tipo de espazos, se creas un exceso de luz, as especies invasoras, como sempre, son capaces de aproveitar os recursos moito mellor. E sábese que o exceso de luz, normalmente as especies invasoras teñen un vantaxe e aproveitan mellor este novo exceso de luz. Entón, isto se sabe de outras experiencias e de outros exemplos, pero claro, nós temos que comprobalo de maneira local. Entón, fixemos este experimento que chamamos de
apertura de dosei, no cal fixemos estas cuantas parcelas debaixo de... cortamos árboles e puxemos parcelas debaixo, algunhas debaixo... Neste experimento que intentamos comprobar realmente se existe este efecto ou non. Entón, puxemos estas parcelas debaixo de espacios creados despois de cortar estes árboles ou sitios control, que son sitios normais dentro do bosque. Non o fixemos dentro do Vale de Més, senón fora porque non... E comprobamos que sí, que efectivamente, pois, as especies invasoras ou especies introducidas sempre van a ter máis vantaxe sobre as nativas. Pero, efectivamente, no caso dos árboles das parcelas con árbol cortado, pois a diferencia é moito maior e as introducidas crecen moito máis que as especies nativas. Entón, que podemos facer nosotros para evitalo? Pois, sábese tamén que ti estás nun bosque de palmeiras, as follas das palmeiras caen no chan e estas crean tamén un microcosmos moi peculiar. E o que é normal é que debaixo deste microcosmos sean as palmeiras bebés, as plántulas de palmeira, as que sexan capaces de crecer millor que as especies nativas. Entón, nos probamos isto de maneira experimental para ver se isto poidera ser posible utilizalo como unha ferramenta natural. Entón, fixemos este experimento, que chamamos experimento de follaxe, e nestas parcelas colocamos estas bandeixas con distintas sementes de especies introducidas e especies nativas con distintos tipos de folla. Allí en inglés chamanlle folla ancha, non sei como se chama aquí en realidad, pero folla ancha serían casi todas as especies introducidas serían de folla ancha. Entón colocamos este follaxe de folla ancha en riba das mesmas bandeixas e dous tipos de folla de palmeira, de coco de mer e de outras das máis abundantes que é la taninfei. E o que vimos é que, efectivamente, igual que sempre, as introducidas crecen moito máis que as nativas, pero debaixo do coco de mer, a diferencia é menor. E, ademais, os días de supervivencia das plántulas debaixo destas follas sería moito maior no caso debaixo do coco de mer, a diferencia, é maior no caso das nativas, e, ademais, a diferencia coas introducidas é moito maior. É dicir, que nós sabemos agora que podemos utilizar estas follas de maneira artificial e, de feito, o que se vai facer. Espallalas no chan para evitar que as introducidas crezan máis rápido. Por outro lado, temos que probar tamén cales son, estamos no Vale de Mé, é un sitio que é Patrimonio da Humanidade da UNESCO, temos que ter moito cuidado como facelo e as técnicas que usamos, etc. Entón, tivemos que probar sobre as plantas que non sabemos que vamos a tratar, distintos tipos de manexo. E os que probamos foron maiormente o anelamento, que é retirar, non sei se coñecedes, retirar como unha banda da cortiza, que elimínase o sistema circulatorio e non se pode nutrir. Isto con ou sen herbicida e inxección de herbicida con un talado. Estou facendo a experiencia, isto fora do Vale de Mé, claro, antes de poner. E isto sería a evolución. Esta foi, a mellor foi en palmeiras introducidas, que estas morreron en nada, menos dun mes. E, evidentemente, tens que facer un seguimento de como evoluciona, se funciona ou se non funciona, ou se as plantas son capaces de crear algún tipo de método de defensa, como, por exemplo, é moi típico en estas especies invasoras que son tan fortes, que sexan capaces de que crece outra vez a cortiza. Hai algunhas que parece que nin cortaches, é alucinante. Ou tamén crean estas raíces aéreas, que estas son raíces que crean aquí arriba, a esta altura, e que se chegan a tocar o chan e empezan a comer outra vez, a nutrirse. E tamén é moi típico, en plan, se morro, morro expandiéndome. É moi típico, se lle faz dano de alguna maneira, teñen ou florecemento explosivo ou creación de froitos de maneira explosiva. Aquí non se ve moi ben, pero isto está
cheo de jacks, que son uns froitos así grandes. E isto, por exemplo, é o caucho de toda a vida. Outro método de defensa, o látex. O látex, isto tiñamos que esperar case todo o día para que deixara de segregar o látex, e isto sería, pois, ao final do día despois de retirarlo. Entón, ata este momento que compilamos todos estes resultados do estudio das plantas, dos experimentos, das maiores estrategias de control, e ademais isto combinámoslo con documentación e literatura, sobre todo fora das Seychelles, porque dentro das Seychelles pois, confiamos máis en expertos locais, que isto foi unha experiencia tamén moi enriquecedora ter que ir falar con xente dali, si se acorda, bueno, enriquecedora, pero tamén bastante confusa, porque mellor un se acorda que trataran 5 árboles e outro 500, entonces que facer unha media e ali decidir ti que faz. Entón, despois, con toda esta información, pois, bueno, temos varias reunións coa xente da SAIEF, e decidimos ir por primeiro 6 especies, que son estas 6, que tampouco hai aquí. Isto sería o jack, que a planta que ponía antes. Estas foron as 6 primeiras especies. Entón, que facemos primeiro? Pois ir por os adultos reproductores. Tens que cortar os propágulos. Entón, o primeiro que fixemos foi o rexistro de todos os árboles adultos do Vale de Mena. Isto nos levou bastante tempo, e fomos cubrindo pouco a pouco. Isto sí que foi absoluto, parcelas de 40 por 40, fomos pouco a pouco e marcando, identificando e caracterizando cada un dos árboles destas especies para ao final ter estos mapas de distribución e de abundancia tamén. E a seguinte, bueno, despois desto pues empezamos co manexo, que foi nun principio foi casi todo anelamento, máis sen herbicida, con herbicida. Isto sería o caucho tamén. E, bueno, árboles moi grandes, árboles non tan grandes como este é unha canela, e ademais o estar traballando nun sitio así, que además hai moitísimos turistas, tens que ter moito cuidado tamén coa visión pública destas cousas. Por exemplo, todos os árboles que estaban demasiado preto dos camiños tiñámonos que cubrir, pero ao final a xente preguntaba igual, pero bueno. Despois, a segunda fase rematamos con estas 6 primeiras especies, e a segunda fase pois fomos pola canela, pola guayaba de China, que non é a guayaba, e polos xuvenís, que isto sí que foi tamén bastante heavy, porque tivemos que tamén anelar, pero en pequeniño, en vez de utilizando machete, utilizando coitelos, e foi un traballo bastante. E fixémolo así, en vez de facelo por parcelas, fixémolo por seccións. E este era o gran resultado, que cando marchei eu dali, pois tiñamos así, con grupos normalmente de 2 a 4 persoas por día, pois fixemos un bon número, máis de 300 árboles. Algúnas deixámolas porque estaban demasiado preto, porque tens que ter cuidado de non facer dano, e se faz o anelamento, pois se van desfacendo pouco a pouco e poden dañar os visitantes e todo isto, entón estos van a talar. Igualmente, igual que os experimentos, pois tens que controlar se todo está funcionando, se tamén teñen estas respostas de defensa. Esta é a foto que vos falaba antes. Isto é despois de, non sei canto foi, como 3 meses de anelar. Se chegas 3 meses despois e é como se nunca fixeras, é increíble. E estas son as raíces aéreas. E, bueno, isto sería a parte das plantas. A parte dos animais, que o fixemos? Pois fixemos solamente traballo sobre 2 das especies que agora mesmo son as máis perigosas para o Vale de Mena, que sería nun lado a maina, que é unha especie super agresiva, non ten medo de nada, é un pouco tipo como as pegas aquí, pero todavía máis agresiva, e ten un montón, bueno, un montón de impactos tanto en animais como en vegetais en moitísimos sitios do mundo, ata o punto que está dentro da lista das 100 especies con máis invasividade do mundo da IUCN. E sobre as mainas se sabía, isto é un estudo previo que se fixo neste momento, en 2011, e o que se veu que solamente estaba nestas zonas, que eran as zonas urbanas e costeiras,
pero non no Vale de Mé e no parque, pero cada vez máis había máis presencia, se veía dentro do parque. Entón, nos tivemos que comprobar isto experimentalmente e fixemos outra vez o estudio solamente nesta zona, no parque e no Vale de Mé, e así, simplemente corroboramos a presencia da maina dentro desta zona. Neste momento xusto coincidiu que eu non vi ninguna dentro do Vale de Mé, pero se sabe que está no Vale de Mé e a que se veu algunha preta. E, bueno, o máis importante, sobre todo, tamén o confirmar a capacidade de expansión e de adaptación deste tipo de paxaros a calquer tipo de hábitat, non só rural, senón a urbano, perdón. E outro estudo que facemos, outro animal do que fixemos un estudo, foi a formiga tola marera, que tamén está dentro das top 100 da UICN. E esta é unha especie que é bastante peculiar, que en realidad a mí me encanta. Foi registrada no Vale de Mé no 2009 e se fixeron varios estudos no que se veía que as formigas, non se sabía por qué, pois manteñíanse nesta zona, na zona do este-noreste, e o saber por qué para nós é moi valioso, por si acaso, pois é algo que nós podemos utilizar como unha ferramenta biolóxica, se algún parámetro, temperatura, humidade, e nós podemos de alguma maneira aplicalo para no momento que decida expandirse, que é moi probable. Entón fixemos un novo monitoreo e ademais expandimos a información a relación que ten esta especie con outras especies de formigas e tamén coas cochinillas. Tamén coas cochinillas. As cochinillas e as formigas normalmente teñen unha relación mutualista moi forte porque as cochinillas segregan unha sustancia azucarada, un néctar. Entón as formigas cuídanas e teñen este néctar en compensación. Entón normalmente son mutualismos así moi fortes. Entón unha da nosa idea é que mellor solamente as cochinillas están neste lado. Entón, expandimos a este lado. O que vimos é que non houbo ningún cambio drástico na distribución, seguiu nesta zona solamente en algúns puntos máis, pero algo interesante que comprobamos e que descubrimos foi que sí que parece que ten unha relación exclusiva con esta especie de formiga, que é unha formiga que pica e non parece que haxa ninguna relación da formiga tola coa cochinilla, pero que sí que parece que hai unha relación da cochinilla con outra especie de formiga, e o mellor isto ten algo que ver na distribución da formiga tola. Entón, agora mesmo que é o que se plantea? Pois o control das especies, destas especies, tanto no Vale de Mé como... Bueno, o Vale de Mé, claro, non está illado, sino que está dentro do parque e de Prale. Entón, decidir xestionar estas especies solo no Vale de Mé non ten moito sentido. E controlar estas dúas especies a nivel de illa, en Prale, é bastante difícil. Ademais, neste momento non se necesita ninguna acción urxente contra ninguna destas especies. Entón, a miña proposta é idear métodos alternativos de contención, como por exemplo, vamos a dar un momento, como por exemplo, esta é unha idea que se está utilizando agora en Australia, que sempre somos pioneiros en prácticamente todo respecto ás especies invasoras, pois é unha estrategia que se está utilizando para facer que as formigas, é crear un niño artificial, que ti cebas con azúcar ou co que elas prefiran, entón elas se trasladan a este niño, son niños que te podes retirar e eliminar. Entón agora mesmo se está probando esta técnica. E ademais se necesita investigar cales son os impactos máis perigosos para intentar mitigar estes impactos. Entón aquí remataría a parte aplicada. Eu tamén tive un dos meus cometidos traballando ali tamén foi a parte da publicidade de educación ambiental, que tamén se fai así como o vosso grupo, faise tamén de maneira bastante activa. Hai página web, sigo traballando para eso, se ve que sigo tendo que facer publicidade, visitar a página de esa. Intentamos ser moi activos en